Ola, Ici, hoxe de que imos falar? Do faro de Camariñas, E como se chama? o Cabo Vilán, Onde se encontra o faro de Camariñas? na Costa da Morte, E por que se chama Costa da Morte? porque hubo moitos naufraxios. E cal foi un naufraxio moi famoso? Serpente, Que ocurriu no 1890. E salvouse algún mariñeiro? sí, Cantos? 3, E por que se salvaron? porque tenían chalecos salvavidas. Por que o faro de Cabo Vilán é tan importante? Porque foi o primeiro eléctrico de España. Como se chaman as persoas que traballan nos faros? Foreiros. E cal foi a última fareira do Cabo Vilán? Cristina. E sigue traballando? No. Ici, que foi o que máis che gustou deste traballo sobre o faro de Camariñas? Facer as gravacións.